Os textos que traigo para ler son dous, tal como me pedíades. O primeiro é Ramón Otero Pedrallo nun ensaio histórico sobre a cultura galega. A prosa de Ramón Otero Pedrallo é un esplendor, tanto na literatura de creación, na súa narrativa, tamén na poesía, e aquí, como ides ver, no ensaio histórico. Este é un libro que el soñou e escribiu facer, está publicado no ano 1932, que a asignatura de Madrid-Santiago, e intentou publicalo na Biblioteca Básica de Estudios Gallegos, que baixo a esclarecida dirección de Álvaro de las Casas publicaba a Compañía Iberoamericana de Publicacións en Madrid. Non foi posible esa edición, entón, el recurriu por a necesidade que existe de que en Galicia sexa coñecida polo público de lingua castelá, decidime a publicar o ensaio na xenerosa editorial de Ángel Casal. Nela soamente deberían ser publicados libros escritos na nosa lingua. Sempre seguín en tal criterio, e se hoxe o abandono é pola razón exposta, interesar ao público español nas cousas da nosa cultura. De feito, o libro que vou ler agora, que está na colección Biblioteca da Cultura Galega de Galaxia, está xa escrito na lingua originaria de don Ramón. E leo, os últimos parágrafos do libro para que vexades a riqueza léxica, ese xeito de narrar oteriano, e que un galano, unha fermosura e lucidez que sempre aportou para a nosa cultura. Arranca nos últimos parágrafos de Pondal e Murguía morren nos primeiros anos do século XX. Por un momento, neses anos, houve unha pausa no fluir da cultura galega, unha pausa de preguiza, imitación, esquecemento, moi longo superada polo labor intenso e puro dos 900. Non é este o lugar máis axeitado para discorrer sobre ela. Non somos aficionados á crítica, menos aínda aplicada á realidade en plena vida. Toda España consciente coñece a estima e o esforzo da intelixencia galega traballando na ciencia, na arte e nas letras. Pero tampouco, como conclusión ás páxinas deste ensaio, non podemos fuxir do deber de presentar esquematicamente o volumen dos dous aspectos de Galicia, tales como se presentarían a unha observación imparcial no terreo obxectivo. As novelas da señora Pardo Bazán, muller de forte intelixencia, de gran poder de absorción das modas literarias europeas, dun dominio en ocasións absoluto da prosa castelá, popularizou aspectos esenciais da terra e da vida galega, con admirables acertos ás veces, pero sempre con intención puramente decorativa, de paisaxe e recordo grato, é dicir, fora da conciencia sustantiva de Galicia. A pintura de Sotomayor é noutra esfera a réplica desta concepción xeneralizada a moitas rexións españolas e representada con relación a Galicia por grandes falanxes de escritores e artistas. Eles, como os políticos e os homes de ciencia, destruíron, polo menos nas esferas máis elevadas, a opinión da inferioridade galega, pero aceptaron hasta compracer e sentido intanxible da dependencia provincial da súa patria. Só un nome debemos destacar, o de Valle Inclán, señor dunha das máis ilustres torres de marfil de principio de século, lanzada logo a bucear no máis colorista, dramático e grotesco da vida española. Valle Inclán coñeceu o tremer de orixe e a gloria barroca dunha Galicia afinante, percibida, elevou as súas prosas preciosas matices sociolóxicos e visións da paisaxe natural e humana inéditos antes da Flor de Santidad, Sonata de Otoño e Romance de Lobos. É moi duro, e só intento trazar liñas fronteirizas no dominio do espírito fluente de Galicia substantiva, afincada no centro dun devir propio. Unha gran enerxía traballa dispersa, abrochando aquí e alá, en froitos magníficos ou en fracasados floracións, tamén índices de vida e de esperanza. Outra concéntrase na forte labor científico, arqueolóxico, principalmente, do Seminario de Estudios Galegos de Santiago, que ten unha bibliografía que ostenta o máis conseguido tono moderno, o credo cívico, a exaltación do deber do cidadán galego, exáltase nas irmandades da fala, unha xeración xa madurecida en diversos graus e en pleno labor poético, ensaísta, crítico e novelístico. Cabanillas, Noriega, Risco, Villarponte, Cuevillas, Castelao, Armando Cotalelo, por citar só algúns nomes consagrados, todos eles ben coñecidos e conscientes do interés que espertan e do futuro labor esperado, alterna con outros dos nomes mozos, Bouzabrei, Augusto e Álvaro de las Casas, Filgueira, Manuel Antonio e Amado Carballo, os dous derradeiros mortos, pero que importa? Morte ingrata, ademais, para os teus cordiais amigos, os celtas atlánticos. Eles evocan a inquietude moderna nos seus máis finos matices.